De cara a Sabao é moi importante coñecer os valores de que, os valores sintácticos. Por que? Porque a partícula que é moi complexa dentro do punto de vista sintáctico, en canto que pode aparecer en distintos tipos de oracións, nas oracións coordinadas, nas oracións bipolares e nas oracións subordinadas, é dicir, menos nas simples, que obviamente aí non pode ir porque só hai un verbo, en todas as oracións pode estar el presente. Entón é moi claro saber ante que categoría estamos e cal é a súa función sintáctica. Comecemos entón. Oracións coordinadas. Nas oracións coordinadas tamén pode aparecer un que. É certo que non o dixemos cando comentamos esas oracións, porque quixen deixalo para este punto para ver todos os valores así en conxunto. Nas oracións coordinadas pode ter varios valores, non só un, pero, por exemplo, podemos ter un que copulativo. En frases como dalle que dalle, ese que funciona como un é, dalle e dalle. Entón, non ten función sintáctica e é unha conxunción, igual que lle poríamos a un é, que aparece neste tipo de oracións coordinadas copulativas, porque ten un valor coordinado copulativo aquí, que non o dixe. Despois temos que tamén aparecen nas bipolares. Recordade, o que aparecen todas, non nas simples, porque aí só hai un verbo. E nas oracións bipolares, vedes que aí onde entraban os 5 Cs, os 5 Cs, recordade, pois tamén aquí pode aparecer con valor causal, con valor consecutivo, con valor condicional e con valor comparativo, porque pode aparecer tanto en oracións bipolares causais, como nas consecutivas, como nas condicionais e tamén nas comparativas. Nestes casos nunca ten función sintáctica e funciona como unha conxunción. Como sabemos ante que estamos? Bueno, porque o que hai que ir facendo é sustituindo. Se ti crees que é un que causal, sustitúese que por porque. Se o porque queda moi ben, sin perder ningún significado, ningún matiz semántico, estás ante un que causal. Se é un consecutivo, pois vas sustituir iso por un nexo consecutivo e verás que a oración tamén queda perfecta. E así faz as comprobacións con cada un destes nexos. E, por último, tamén ten un valor final, é dicir, que aparece en prácticamente casi todas as oracións bipolares. E nas subordinadas, pois igualmente, tamén temos aí esa presenza tanto nas substantivas como nas adxectivas substantivadas, importante. Pero aquí estamos ante distintas categorías gramaticais e distintas funcións. Nas substantivas, se recordades, o que podía ser interrogativo, exclamativo e completivo. O que é completivo, que está completando a subordinada substantiva, só fai iso, completa, pero non ten ningunha función sintáctica, é dicir, completa, pero el non está completo, faltalle función sintáctica. Un que é interrogativo, exclamativo, sí que ten función sintáctica, así que iso de decir, interrogación, interrogativo, función sintáctica, non sei, non, hai que mollarse, ten función sintáctica. Os interrogativos e os exclamativos que introducen subordinadas substantivas sempre teñen función sintáctica. E despois temos as subordinadas adxectivas. Aí, claro que tamén pode aparecer un que, pero neste caso o que xa non é un pronome interrogativo exclamativo, unha conxunción completiva. Nas adxectivas, como os nexos son os pronomes relativos, este que vai ser un que relativo. E ten función sintáctica, si se ti sacas ese pronome relativo e metes o substantivo que vai xusto antes dese pronome relativo, a función que teña ese substantivo, por cal substituíches o que, vai ser a función que teña o que. É dicir, que aí ten función sintáctica. E despois temos o que aparece nas adxectivas substantivadas, que este é moito máis fácil de localizar, porque debe levar o artigo o que, a que, os ques, as que. Vale? Ten función sintáctica? Aquí hai controversias. Eu vou seguir aquí a gramática tradicionalista, que di que neste caso ten función sintáctica. E como se sabe a función sintáctica? Ben, pois o que faz é sacar ese o que e por no seu canto iso ou ese. A función que teña iso ese, que eran as palabras máxicas polas que sustituíamos as adxectivas substantivadas, a función, digo, que teña ese iso e ese, cando poñemos no lugar que ocupa o que, esa vai ser a función que teña o que.
Ben, e estas son as funcións, os valores e as funcións que ten sintácticamente a partícula que. E hai outra partícula tamén moi importante que é o se conxunción. Por que? Porque pode aparecer en oracións subordinadas substantivas, que era un se completivo sen función sintáctica. Pasa igual que o que completivo. Eles completan a oración, fan que exista unha subordinada substantiva, pero eles quedan incompletos porque non teñen función. E despois tamén aparece o se nas oracións bipolares condicionais. E aquí esta conxunción non ten función sintáctica tampouco, é un simple nexo. Con isto quedan vistos os valores de que e dos importantes valores da conxunción se.